presentación era unha cousa máis difícil, sobre todo pola presión. Cando ia despois para Santiago, pois o corpo parece ser que se libra, pero ata entón era máis difícil. Hai que entenderlo tamén pola presión que había nas casas de sobre o tema do sexo, o tema da igrexia, a igrexia sempre o pecado, esas cousas. Non estou dicindo que 15 anos é xa a idade ideal, o que é importante sempre o digo. Que cando sexa a primeira vez que se fagan de mismamente, é con sabiduría, non te pase o que pasa.